Mala fin de semana para o club Remo Cabo da Cruz. Os boirense remataron en oitavo e noveno posto nas dúas xornadas disputadas en Zarauzco. O club Remo Cabo da Cruz voltou a terras boirenses cun cu mal sabor de boca logo de protagonizar unha mala participación en Zarauzco. O sábado tiña lugar a primeira xornada da Zarauzco e Curriña, onde saiu vencedor Goufi Tondarribia por menos de dous segundos sobre a Sotera, que foi segunda. Os remeiros de Cabo da Cruz remataron en novena posición, logo dun mal comezo, sumando así 4 puntos máis para a clasificación xeral. Na xornada do domingo, os boirenses tiñan oportunidade de reivindicarse, mas as cousas non lle terminaron de sair, ao finalizar en penúltima posición e sumar tan só 3 puntos máis. Nesta edición número 44 da bandeira Zarauzco e Curriña, Goufi Tondarribia volveu a subir ao máis alto do pódium. Con estes resultados, O Club Remo Cauda Cruz sitúase en oitava posición con 72 puntos, 6 por debaixo de Onda Roa. Transporte Santirchu lidera a clasificación xeral 8 puntos por riba de Onda Ribia.